boas, son Sofía Naseiro e isto é Kinocube Cinema, a vosa canle de cinema en galego. Hoxe toca conversar sobre un subxénero do terror que seguro que moitos coñecedes, porque está totalmente integrado na cultura popular. Falamos do slasher. Este vídeo é un pouco unha continuación do vídeo anterior, que se lembrades, falábamos de giallo, como daquela, quero advertiros un pouco sobre o contido que ides ver a continuación. Falaremos de asasinatos cruentos, violencia, psycho killers, vamos, que son os elementos definitorios deste subxénero cinematográfico. E pode que se nos escapara algún spoiler de películas dos anos 80 do século pasado. Ou conto que para falar de slasher decidimos volver chamar a uns verdadeiros expertos no tema do terror. Dentro Mal de Ollo! Bueno, somos Mal de Ollo, levamos un podcast. Falta o noso compañeiro Churi, que hoxe non puido vir por cousas da familia. Temos un podcast chamado Mal de Ollo que recomendamos a todas as persoas que gosten do terror, onde intentamos un pouco desmiuzar de onde ven cada filme, de que hai por trás do enredo, que hai por trás das decisións, ¿no?, que se tomaron non facelo. Somos xente moi maja, temos unha perspectiva crítica, non somos Carlos Bollero, vale? Basicamente somos uns amigos que quedamos e falamos de... Sí, temos programas que falamos dunha película en concreto ou ás veces especiais sobre algunha temática. E, bueno, eso, todo moi desenfadado e aturarnos. Son Miguel, non teño... Miguel do Caixao, claro, temos uns alcumes propios. Eu son Sara, en Mal de Ollo Sarmila. Eu son Ánxelo, o podcast chámame Vampirineda, e desde sempre, desde pequeno, sempre fui moi aficionado ao terror. De feito, bueno, era moi aficionado ao slasher, que era o terror que existía cando eu era pequeno. Comecemos polo importante. Que é o slasher? Sí? Que cal é o asasino de Benres 13? Jason, non? O da máscara de hockey? Bueno, non me volva a chamar. Estou na lista Robinson, por favor. Vaya, perdón, isto non debería pasar. En fin, comecemos polo importante. Que é o slasher? Pois o slasher é un subxénero de terror nacido en Estados Unidos. Ten como unhas características definitorias moi claras, non? Con, pois, dende o asasino, o tipo de armas, o tipo de víctimas, que precisamente está tan definido que históricamente o levou ao agotamento varias veces e por iso tivo que ir renacendo. E bueno, pois un pouco serían películas onde un grupo de xente nova sen supervisión de adultos, dende unha moral bastante reaccionaria, se comporta dun xeito moralmente non adecuado, entón un asasino normalmente con algún tipo de trauma previo, un temita moi freudiano, moitas veces vencellado a súa nai e todo isto, pois os vai asasinando un a un con arma cortante. Corte, non? Sí, slash cortar, non? Entón, pois vende aí o nome, digamos. Que son películas exploitation, o sea, que unha vez funciona unha persoaxe, non se paran de sacar películas ata que a fórmula está agotada. O sea, son películas pensadas para sacar cartos, non teñen quizá ese componente autoral de unha obra, non? Tamén por eso temos en moitos casos eses personaxes, esas iconas do terror tan fixados. Jason, Michael, Freddy... Considerado o primeiro slasher Halloween, pero hai toda unha serie de filmes anteriores que teñen elementos que confluirán no slasher, ¿no? Masacre de Texas, podía ser moi especialmente Black Christmas de Bob Clark, que ten moitos elementos xa que aparecerán no slasher posteriormente. Así como máis afastados, pois, por exemplo, Psycho de Alfred Hitchcock, Pevington,
Traducida como el fotógrafo del pánico. O fotógrafo del pánico. Tamén comentáramos no vídeo anterior do Yalo que o Yalo exercera tamén unha influencia bastante notable, no? Que sería o slasher, particularmente eu creo que dos filmes, un de Sergio Martino que se chama I corpi presentano tracce de violencia carnale, basicamente un asesino mascarado que persigue sobre todo mulleres, no? E tamén outro de Mario Bava, este máis a nivel estilístico e a nivel de mortes e así, que o Bahía de Sangue, a diferencia, por exemplo, do Yalo. Rara vez, o sea, hai algunha vez que sí, pero rara vez é un who you need, ¿no? Realmente o antagonista ten un nome identificable. Todos estos filmes non chegan a ser slasher porque non chegan a ter todos os elementos, pero sí que van presentando elementos independentes que logo se recuperarán no slasher e se axuntarán para facer o subxénero. Halloween o que establece a fórmula un pouco e establece en base tamén a que foi un grande éxito comercial, ¿no? Sendo un filme que non era moi custoso, que foi relativamente barato. O slasher non sería nada sen os seus protagonistas, os asasinos en serie. Son as estrelas da función, aqueles que se integraron na cultura popular até converterse na imaxe arquetípica que segue no noso machín colectivo hoxe en día. Ti unha máscara de hockey, sabes que Psycho é. É algo icónico, ¿no? É algo que perdura na mente do espectador. O mal encarnado. Cando se pasa do monstro externo do social ao monstro interno de, oye, o teu veciño pode ser quen estea facendo isto, despersonaliza e a vez dilúetse na masa. Michael Myers, por exemplo, é restarlle humanidade, digamos, como quitarlle a humanidade ao mal. O que violencia é un psicópata, ¿no? De non ter profundidade emocional. Claro, non ter, exactamente. ¿no? Creo que as dúas cousas máis identificativas dos slashers e que se repiten en todas as sagas sempre compulsivamente e que a xente está agardando a velo son as máscaras e as bandas sonoras. Como era ese lo de Ben Restreto? Por cada psycho hai unha personaxe que o complementa e que o desafía, que actúa como a súa contrapartida grazas ás súas dotes de supervivencia. Falamos da Final Girl. Que esta rapaza normalmente de moralidade superior e máis boíña, máis sigue as normas da comunidade. Sigue as normas en contraposición aos seus colegas normalmente máis promiscuos, máis con vicios como beber, fumar E o sexo. Claro, o sexo. Sí, basicamente o vilán, o antagonista, o que sería como unha especie de salvaguarda moral, o castigador, ¿no? Das condutas desviantes, ¿no? Da xuventude. O terror anterior non é tan moralista, non é tan reaccionario, non? Algo máis underground, algo que estaba moi ben sellado con a época hippie, a experimentación fílmica, non? E que teña moito que ver tamén cas olas europeas que estaban chegando aos Estados Unidos. E cando comeza o slasher fundacional é como que as majors, a gran industria, colle todo isto e moi na liña de Reagan, non, dos 80 e tal, fai unha cousa como moi reaccionaria. Que normalmente o antagonista o que fai é castigar non directamente aos responsables dese acontecimento pasado. Aos subsidiarios, aos subsidiarios que se entón é como unha especie casi como de representación de Reagan, ¿no? Da reacción contra os excesos dos 60 ou do inicios dos 70, ¿no? As mulleres nestos papéis ben sexan a final, inda que algo menos, ou ben as mozas que van morrendo ao longo do filme, faise un exploitation do corpo delas tamén brutal, sabes? Male gaze de manual, como o tratamento dos asasinatos dos homes son máis truculentos e os das mulleres máis recreantes, non? Máis erotizados. O slasher conta cunha serie de clichés adxacentes que arrodean a figura do psycho e as súas vítimas e que axudan a ancorar un pouco as súas premisas. Hai unha persoa extravagante do mundo adulto que aparece no inicio para advertir ao grupo de rapaces, ¿no? Advertir en plan, pues non vayades a tal sitio, que pasou algo terrible ou... E un 90% das veces non é unha gasolineira. Sí. Un bello mal rolleiro, moitas veces un pouco ebrio e tal, e sí, o toma por pero un personaxe todo. excéntrico que os
digamos, os xoves non o toman en serio. O que parece que vai salvar a situación e acaba morto. Un pouco tamén a personaxe que reforza a idea de que non hai salvación posible fora de... No slasher sempre hai esa parella que está metida aí na paixón, non? E que non se entera de cousas, hostia, que aparece... evidentes, non? Sí, tamén é o que te permite ter unha distancia, digamos, co que te está narrando, non? Porque, quero dicir, se te importas con todos os personaxes que aparecen no enredo, ao final o impacto dramático que levas para casa depois de ver un slasher que morren 7 ou 8 persoas de unha maneira moi cruel, non? Desta maneira estableces a distancia en plan, a ver, sí, o distanciamento emocional é claro. en plan, morreste porque estabas buscando. Claro, eres gilipollas, sabes? As Final Girls son a persoaxe máis expelida do filme, porque parece que o resto da xente é idiota. Pero eso é porque a Final Girl non ten un interese romántico, o sea, non ten unha parella sexual, non se droga. Entón dáse de conta de que a xente desaparece. Non se droga, entón está máis atenta, digamos, ás ameazas, non, do entorno. E despois outra cosa que teñan as Final Girls é que a policía nunca as cree. Sempre aparece a policía, sempre lle contan o patatal e nunca son cridas e ao final vencen o mal. En xeral nos slasher o mundo adulto, non? O mundo adulto, a autoridade non son moi competentes. Non. Tamén hai moita vinculación do slasher con festividades concretas, o Natal, Halloween, o Día de Acción de Gracias, San Valentín. Festividades onde te xuntas coa familia ou cun entorno cercano, ou en San Valentín coa tua parella, ou como que son entornos onde todo o mundo está nun sitio de seguranza, cariño, amor. Entón, cando isto se disrumpe, todavía máis traumático, quizás. Baile de fin de curso, prom. Prom. Cando tú falas dun acontecemento pasado, ¿no? Que foi relevante, porque foi tráxico, foi tal, ¿no? É moito máis fácil lembralo se está asociado a unha festividade concreta. Eso, o tema, por exemplo, das chamadas telefónicas, eso xa estaba en Black Christmas, ¿no? Sí. E ten a ver coa lenda esta da babysitter sí. e o asesino que está dentro da casa, ¿no? Bueno, eso literalmente pasa en Black Christmas, pero que depois cando, por exemplo, John Carpenter quere facer Halloween, un pouco tamén colle como a Jamie Lee Curtis de babysitter, que vai cuidar dos cativos, ¿no? Todos son como unha especie de variacións de esa lenda que incluso ten filme propio, creo. Sí que é verdad que moitos dos directores que remataron facendo slasher, e digo directores porque é un campo de nabos, vale? O sea, non hai moi poucas directoras de terror na época, estudaron moitos na mesma escola de cinema. Tiñan proxectos en común, compartían proxecciones, cineclube, e, bueno, pois sí que é verdad que había aí unha transmisión directa de ideas entre, pois, yo que sei, copichuelas ou... Supoño que cada éxito incorpora un novo elemento, ¿no? No caso de Friday the 13th incorpora como unha violencia moito máis gráfica, moito máis directa. Pesadelo en Elm Street incorpora este elemento supernatural, surrealista, onírico. A partir de Pesadelo en Elm Street, se do 85, creo que do 85 xa cousa comeza un pouco a medio de caer, porque a fórmula é sempre a mesma, todo acaba sendo un pouco predecible. O slasher, como os seus asasinos en serie, négase a morrer e reaparece de cando en cando no panorama do terror cinematográfico. Porén, para adaptarse aos tempos, é necesario que deconstrúa e reconstrúa os seus arquetipos fundamentais. O propio creador de Pesadelo en Elm Street xa fixera unha especie de breve intento con un filme da saga de Elm Street, justamente. Pesadelo final. O Pesadelo final, que traía Freddy Krueger para a realidade. E logo, fundamentalmente, con Scream, onde colle e ironiza e pon un universo onde a xente sabe, o sea, coñece as normas do slasher, ¿no? De feito, a Final Girl de Scream chama moito a atención porque é un arquetipo, o sea, a Final Girl
como comentaba Miguel, non? É un arquetipo, pero que é casi un cliché, que é super reduccionista, e unha das secuencias finais, non? Que está o friki este do videoclub diciéndolle, cuidado, que sempre reviven, e cando o tipo experta, lle vuela a cabeza e le dice, no en mi película. Screen sí que vemos durante a peli que todo isto que acabamos de definir do slasher o enumeran aí as personaxes. Os personaxes son fans das películas de terror, entón son moi conscientes o de agora volvo, vou un momento aí, separémonos, todas estas cousas que non se deben decir. Tamén fixose moi popular ese o que fixeches o último verán, pero tamén temos esa cousa rara que foi Destino Final, que ao final non deixa de ser un slasher máis estrano porque é a propia morte. E dende logo é moito menos, o sea, o rirse de todo isto dentro da posmodernidade ten unha moral moito menos conservadora, o sea, o que está facendo é rirse deste rollo reaccionario. Logo tamén se tira de cara ao humor, o sea, tanto dende la Cabin in the Woods ou Scary Movie, que se fixo mitiquísima e comezou unha saga de todo este tipo de terror, como un fillo bastardo de Aterriza como puedas e Scream, no? E sai aí esa cousa... O slasher contemporáneo e tal, que hai máis directoras e que hai... E notase moitísimo nas temáticas, a traballar no terror, en como se enfoca a violencia sexual, en como... Bueno, hai un cambio. De feito, nos slashers actuais é habitual ver no canto dunha Final Girl un grupo de mulleres, unha girl gang capaz de enfrontarse e vencer ao Psycho. E logo hai unha cousa tamén moi contemporánea de agora, que é tentar dar explicación a ese mal absoluto. E que ese neno fabricouse ese monstro por un pai abusador, drogadicto, unha familia desestruturada, bullying escolar... Que Carpenter entendía que o que daba medo realmente era que non soubese o motivo de por que Michael mataba. O sea, non hai motivo, e iso é o que dá medo, non? Ningún xénero nace desvinculado dunhas circunstancias sociais, políticas e culturais. Concretamente, o terror adoita ser un reflexo dos medos dunha determinada sociedade perante os desafíos que se lle presentan. O sea, o que a xente teme tamén evolúe históricamente. Entón, eso, o sea, este prescindir do contexto, de darlle unha explicación ou de racionalizar un pouco a conduta do antagonista é un pouco o medo ao terrorismo. O slasher dos 80, reaccionario, creo que Estados Unidos era o caldo de cultivo perfecto para que isto... É propio dunha sociedade. E ao final son casiñas unifamiliares, ailladas... Son a evolución dos medos sociais, e o público obxectivo do slasher eran pandillas adolescentes e con maior profusión os chavales. E ten lógica, non? Que esos medos estean relacionados con cousas que ti faz ou que estás probando, non? Como esa transición á vida adulta. O sea, imos ver, aquí a xente nova fai botellón na rúa. Os norteamericanos non poden. Entón collen os seus coches V8 de gran cilindrada e borrachos conducen a un bosque a poder beber sin que ninguén os pille. E aí os matan. Pois eso aquí, por exemplo, non tería demasiado sentido. Cambia eso por unha festa na casa de alguén que os pais foron de viaxe, non? E monta unha festa. Un festival de Naraí ou non sei. Claro. E vas ao festival das brétemas e comezan a desaparecer poetas. Pois eu que sei, podería... pero habría que cambiarlle o contexto, pero sí que a maioría son contextos moi norteamericanos. Propuxémosles a Maldeolla que nos recomendaran os seus slashers favoritos. Colle de lápiz e papel. Proto-slasher, eu pa min, a millor, Peeping Tom. Brutal. O Black Christmas, que ten así un encanto especial, ademais, e que ten un elemento moi progresista, que non é común no slasher, non? Halloween, o sea, a secuencia inicial de Halloween para min é a mellor plano secuencia que vi na historia do cinema. My Bloody Valentine. Para min, quedaríame con Pesadelo en Elm Street. E Slumber Party Massacre, que é a única que dirixiu unha muller. Slasher posmo, Scream, ti non digas nada porque os odias todos. Os odio todos. Eu son bastante fan de Scream. Sin dúbidas, Terrifier e Terrifier 2. Mentres, agradecemos moitísimo a Maldeollo viren ilustrarnos unha vez máis sobre o eido do terror. Pegado unha orella, Maldeollo. En iVoox, en Spotify, non sei, en todos. Todas as cales, poñedes Maldeollo podcast e seguro que aparecemos. E se vos gusta tanto o cinema como nos gusta a nós, queredes máis contido como este, dadelle un like, suscribidevos, dadelle a campaniña, bueno, todas esas cousas. Chao, chao. Vámonos.
Até o vindeiro episodio. Logo tamén hai un efecto moi curioso que é pois que o resto da xente parece que é idiota e a Final Girl parece que é a única que está experta, non? Que se... É difícil, Perdón, é que te vi polo reflexo. Claro. E me deu a mala, sabes? Estaba fixando. Estaba facendo por non mirarte, pero que te acabo de ver e me acabo de partir el... Va, perdón. Non pasa nada. Como se chama a Final Description? Como se chama a Final Description? Pero a personaxe... Sí. Cindy Prescott. Cindy Prescott, aí está. Podemos considerar Candyman un slasher? Non. Vale, pois entón ningún. O sea,